Bo día, son Daniel Seixo e hoxe teño o prazer de falar con Anxos García Fortes sobre a Rosa Incandescente, pero antes de nada quería mandar un saludo aos ointes de Radio Filispín. Bo día, Bo un día, prazer. bo día. E xa directamente unha pregunta que che quero facer e que teño moita identidade é como foi a tua primeira aproximamento á figura de Rosalía de Castro e como a vas descubrindo pouco a pouco? Que é o que chamou a atención desta gran Bueno, figura? o meu non ten segredo ningún porque eu son profesora de lingua galega, entón Rosalía de Castro leva acompañándome moitísimos anos. Non me canso dela, é unha obra fabulosa, unha obra amplísima que trata moitos temas e que é unha obra para ir lendo durante toda a vida. No meu caso foi así. Esta película foi un intento de dar a miña visión como receptora da figura e da obra de Rosalía de Castro. De feito, nace un pouco esta obra do traballo que fas nas aulas e tamén na biblioteca no centro no que estabas destinada e non sei como se mezcla, como se mestura a día de hoxe a figura de Rosalía nas nosas aulas. Non sei se ten a presencia que debería, se quedamos un pouco de costas á gran figura que temos. Ben, é unha pregunta interesante. Eu penso que non se lle saca todo o partido que se lle podería sacar. Empezando porque Rosalía de Castro ten unha amplitude de rexistros impresionantes, desde as formas e os temas da lírica popular. Poderíamos estudar a lírica popular a través dos cantares gallegos, como tamén despois ten aqueles poemas máis intimistas onde ela explora unha nova poética moi innovadora para o seu tempo. Estamos deixando sempre de lado a súa fabulosa obra narrativa, os seus interesantísimos ensaios. É dicir, Rosalía de Castro podemos tratala desde o punto de vista literario, desde o punto de vista lingüístico, sociolóxico e, obviamente, tamén desde o punto de vista ético, porque é unha muller que non é allea a ningún dos problemas éticos que como individuo e como parte da sociedade lle tocou vivir. E supoño tamén que isto que nos estás a falar o tentas transmitir aos alumnos, non só falar da obra de Rosalía, sino tamén do pensamento de Rosalía. E tamén neste traballo, non sei se esa faceta de profesora axudou un pouquiño a tratar a obra de Rosalía para que chegue ao público dun xeito moito máis próximo, dun xeito moito máis profundo. Non sei se che axudou nese senso. Sí, naturalmente. Eu sempre digo, moitas veces son os alumnos os que che abren os ollos acerca de moitas cousas. A min, coa obra de Rosalía pasoume unha cousa moi curiosa. Naqueles anos despois da gran crise, 2008, 2009, 2010, en 2010 estaba eu 2011, estaba eu nun centro, digamos, un centro de suburbio de cidade, parte dos meus alumnos estaba pasando unha situación económica difícil, e lendo os poemas de Rosalía de Castro, dábame conta de que eles entendían perfectamente a situación. A situación dunha familia que se ve obrigada a deixar a súa casa, a súa terra, como estaba pasando con tantas familias naquel momento. Ou tamén estes poemas que son de festa, Rosalía na festa do Seixo, contando desde o punto de vista dunha rapaciña, o ben que o pasaron. Algún alumno teme comentado, pero, profe, isto é un botellón. Pois sí, era un botellón en que todo o mundo compartía diversión, todo o mundo bebía un pouco de máis e todo o mundo botaba unhas risas xuntos. Para min aquelo foi impresionante, porque casi non había que explicalo. Había que lelo, sí. Había que
lelo a modo para que eles o saboreasen, pero eles entendían perfectamente de que iba. Podemos rachar un pouco daquela ese mito de que Rosalía e outros autores galegos se afastan un pouquiño do que hoxe en día estamos a vivir e tamén da xuventude. Vemos como cando se leen, cando se traballan, se lles achega, é Sí, máis sí, próxima do sí, sí, que sí, absolutamente. Eu aí estou totalmente convencida. Sempre foi a literatura galega así, sempre tivo ese poder de conectar, porque a literatura, despois de todo, é a expresión dun individuo, pero en certa medida tamén é expresión da colectividade. É moi curioso que na literatura española apenas se trata un tema tan agudo como era o da emigración nas letras españolas, pero na literatura galega sí. Vale? Entón, están falando da sociedade daquela época, do que estaba pasando. Eso conectou. Eu sempre lles digo aos meus alumnos, a literatura galega existe en boa medida grazas á emigración, porque a literatura galega faise eco desa epopea colectiva que é sobrevivir á extrema miseria, iniciar unha viaxe longuísima que non sabes a onde te vai levar, triunfar se acaso, a maioría das veces ir tirando, enviar uns cartiños á casa. Todo eso, de todo eso fala a literatura galega, non esconde ese tipo de temas. É unha literatura de compromiso social, é unha literatura que cando a lemos en alto parece que nos remove as fibras máis sensibles. Claro, iso ten un valor, naturalmente. Supoño que esta faceta un pouco dos bardos tradicionais, no que sempre falamos na Galiza, tamén nos lembra un pouquiño que ás veces por non tratar adecuadamente estas verbas do pasado moitas veces repetimos os problemas no presente. Isto tamén é unha liña que conecta un pouquiño as situacións sociais que, como dis, por exemplo, a migración seguimos a vivir hoxe. Acercarse Sí, sí. a Rosalía e moitos outros autores é non só mirar ao pasado, sino tamén estar mirando o noso presente. Pero aí está o valor da memoria, aí está moitas cousas, non? O coñecemento. Eu non sei se o ser humano ten capacidade para... Bueno, isto xa nos pasou, non o imos volver a facer. Non o sei, porque sempre, se analizamos un pouco, sempre estamos tropezando é recurrente, non? Falábamos antes da gran crise do 2008, 2010, etc. E agora xa estamos noutra. É dicir, non porque non nos avisen, estamos máis preparados para non volver a repetir os mesmos erros. Ao mellor é non sei, unha vantaxe evolutiva de dicir, tirar para diante, tirar para diante, tirar para diante. Ás veces pode chegar a selo. Sí, non sei. E non sei tamén, sin facer moito spoiler da obra, cales son as facetas de Rosalía que máis che chamaron a atención, que máis che removeron por dentro e que podemos atopar nesta obra e tamén quizáis as que máis chamaron a atención destes alumnos que se aproximaban a Rosalía quizá dun xeito máis desconocido do que ti facías. Ben, pois mira, na curtametraxe eu quería presentar unha Rosalía cercana, unha Rosalía que se mostra a si mesma, que fala ca cámara, fala con nós, como se fose unha persoa a que puidésemos coñecer. Eso crea unha gran intimidade entre o espectador e o personaxe. Eu penso que é unha figura extraordinaria, pero xa desde o seu nacemento. Eso é algo que aos rapaces preséntalles moita curiosidade, non? Unha rapaza que pertence a unha estirpe fidalga rancia, non? O que eran os fidalgos importantes de Padrón, unha familia moi respetada, que tiña cargos administrativos, que tiña propiedades, que tiña un pazo, unha familia orgullosa, pero é filla de solteira, non? A súa nai, en contra do que se ten dito, bueno, as máis recentes investigacións din que ela sempre se fixo cargo da nena, non?
Entón, unha muller desa clase social que ten unha filla fora do matrimonio, bueno, do matrimonio, nunca se casou, unha muller solteira, que asume esa maternidade con valentía diante da sociedade, tanto en Padrón como en Santiago de Compostela, que lle dá a mellor educación á súa filla nun momento en que as mulleres apenas recibían educación, nada máis que para seren boiñas e seren, bueno, orgullo da familia, que estimula e que axuda a súa filla a facer esa viaxe a Madrid, onde ela inicia a súa carreira literaria. Para min, aí hai unha serie de circunstancias que a fan extraordinaria. Ela xa naceu cunhas cualidades, pero este entorno familiar tan particular, este entorno familiar en que só hai unha nai que decide, que ten uns tíos que a acollen e que a tratan cariñosamente, que a estimulan, que sempre están aí, porque Rosalía de Castro sempre tivo familia, ela sempre tivo ese colchón de tíos e primos que acollían nas súas casas cando a situación económica estaba mal para ela. Pois pareceme interesantísimo, pareceme unha figura extraordinaria na súa época. Unha muller, ademais, que se arrisca a facer unha carreira artística e que o consegue. Non sempre con éxito, pero cunha gran dignidade e unha gran enteireza ao longo da súa vida. Vemos como aquí tamén aparece unha Rosalía que dá un debate dentro do feminismo, un debate que estivo moi vivo nos últimos tempos, pero vemos como claramente xa dende moi moza este aspecto sobrevoa pola súa vida. Sí, é moi curioso, ademais, como se vai xirando desta imaxe da Rosalía lánguida, tristona, escura, como pechada na súa casa, a esta outra Rosalía que di as cousas claras e di cousas moi duras que non lle parece ben a xente, que chega a ter un enfrentamento coa xerarquía eclesiástica. Vamos, desta imaxe da feminidade tradicional, a imaxe da muller que sabe estar nos sitios e levar a súa voz, estar casada pero non someterse ao seu marido totalmente, pareceme moi interesante. Vai un pouco cos tempos tamén, pero é que na súa obra está, como dicíamos antes, só hai que volver a ler a súa obra, porque todo isto está desde os primeiros ensaios que publica aos 20 anos, ese maravilloso Lieders de eu son libre, esa afirmación tan rotunda que fai tan noviña que a min impresióname. Pois xa está aí, desde sempre. Totalmente. Non sei neste senso se consideras que en certa medida a academia, especialmente fora da Galiza, tratou un pouquiño a figura de Rosalía un tanto, digamos, folclórica e que tamén dentro da propia Galiza se asumiu un pouquiño ese papel e non se profundizou o suficiente na figura de Rosalía, como ti estás a dicir, unha Rosalía máis forte, máis empoderada e mesmo rebelde nos seus tempos en moitos aspectos. Sí, en certa medida, pero é que a utilización do folclore en Rosalía é folclórica, revolucionariamente folclórica, porque reivindicar o folclore na época de Rosalía, na España de Rosalía, era revolucionario, así de claro, non? E ese folclore que ela reivindica devólvenolo cunha forza brutal, non? Un folclore onde as voces poéticas son as mulleres campesiñas, que teñen moito que dicir acerca da súa vida durísima, acerca dos seus desexos sexuais, acerca das súas carencias afectivas e acerca das condicións de vida, como están elas soportando crise tras crise o que era a sociedade española naquel momento, os erros dos políticos, a cegueira do centralismo. Nese senso, refería un poquinho que certamente o folclore en povos como o galego, como tamén foi o caso do andaluz, moitas veces é reivindicativo ou mesmo revolucionario,
pero igual que pasou con Lorca, no caso de Rosalía, sí que vemos como dende fora moitas veces tentan descafeinar ese folclore, Pero é que é quedarse imposible, claro, eu penso que é imposible, pero moitas veces coitando outra xente. é imposible, mesmo nos poemas que parecen máis suaves, aí está ela, mesmo en Adiós ríos, adiós fontes, vemos aí unha historia de desgarro tremenda, non? A miña terra nemiña, que ata lle dan de prestado os pobres a beira porque camiña, é dicir, sempre hai un verso, sempre hai unha cousa que lle dá a volta e aí aparece a realidade crúa. Totalmente. E non sei, porque estamos a falar dunha Rosalía moi profunda, moi ampla, como foi a evolución do proxecto dende un primeiro momento, esa idea que nace, ata o día de hoxe? Supoño que deu moitas voltas, moitos vericuetos nos que ter que Moitísimos, porque isto nace en principio como un guión dentro, bueno, dunha presentación que queríamos facer o Día de Rosalía na biblioteca, en que fósemos facendo un percorrido completo pola súa obra, narrativa, poética, ensaística, no que participaban alumnos de todas as clases, de todos os niveis. Foi moi bonito, foi un día maravilloso, e que acabamos compartindo un caldo, un caldo de gloria. Foi precioso. Entón, aí se me ocurreu, decía a miña compañeira Glafira Fernández Campoamor, que era a coordinadora da biblioteca Fragado Eume naquel momento, pero temos que darlle un fío conductor, Anxos, a ver que se che ocurre aí. Entón eu pensei, home, o fío conductor é Rosalía de Castro, que vai falando dela mesma e da súa obra. E ocurreusenos iso, fixen un pequeno guión, e vin como funcionaba, vin como os nenos quedaban alucinados cando aparece Rosalía de Castro e dicen, hola, son Rosalía de Castro, que tal? Afirmando rotundamente, son Rosalía de Castro e son unha estrela, non o podedes negar, son unha estrela fulgurante desde o momento en que nacín. E máis, acabanme de dedicar unha estrela de verdade no firmamento que se chama estrela, agora xa non me acordo que estrela é. Todo iso era verdade, non? E a cara de asombro, de prazer daqueles alumnos que estaban vendo aquela presentación, dixen, pues isto é boa idea, que nos fale Rosalía mesma, xa basta de xente que interprete, que fale Rosalía, que nos fale cara a cara. Dali a pouco tempo, a un par de semanas, confinamento. Servíronmo en bandexa. E dixen, bueno, vou facer un guionciño, a ver o que sae. E o guionciño final convertiuse nun guión cinematográfico. Empecé a falar con xente que leu, que lle gustou, que lle pareceu boa idea. Fun a Sabadell a coñecer un pazo maravilloso. O dono do pazo presentoume un posible director, David Vázquez, dali de Chantada, que lle encantou o guión, dixo, isto hai que facelo, isto encántame, ímolo facer. E reunimos un equipo profesional, eu non son do mundo audiovisual, pero quedei entusiasmada, empecé a miña xenda empezou a medrar, a buscar a maneira, a falar con xente, isto como se fai, como tal, a asesorarme, e ao final, dali a un ano, estábamos gravando no Pazo de Sabadell a Rosalía de Castro, a súa historia e a súa obra. Unha aventura realmente Unha aventura, bonita. foi unha aventura maravillosa, de verdade. Certamente. Polo camiño coñecín a xente que hoxe considero amiga, estou moi contenta de ter esa experiencia. A verdad, pôr en valor tamén aquí o traballo de local, dos mestres, de todos esos proxectos que ás veces
quizáis non miramos cos ollos que deberíamos mirar, que son quen de mudar as cousas, de facer proxectos como este realmente bonitos e de tirar pa diante en empresas que outros non se atreverían quizáis Bueno, aí tamén hai que tirar para adiante a veces porque nós non tiñamos financiamento bueno, eu son profesora, é dicir, tampouco podo ser unha socia capitalista de ningún proxecto enorme, pero co pouco que tiñamos, nós sí que críamos, toda a xente que se foi apuntando ao proxecto, críamos profundamente nel, e dixemos, bueno, a financiación ha de chegar. E de momento, pois, imos tirar do que temos. E o que tiñamos era os meus aforros, que non eran moito. Así que eu o que lle transmitín ao equipo foi cobrar e descobrar. Se non é dunha parte, será de outra. Pero por eso non vos preocupedes, tedes a miña palabra. E confiaron en min, que iso é un valor enorme, non? Que a confianza da xente faite, bueno, a min polo menos, faite moitísimo máis valente do que ti crees que podes chegar a ser. A verdad que o traballo en colectivo sempre é un plus. E adiantaxeste a pregunta que che ia facer, que era o apoio institucional, porque igual que digo que está moi ben que dende o local, destas persoas individuais ou colectivos pequenos, fagamos este tipo de proxectos tan necesarios, si sería bo que as institucións aportaran quizáis máis do que aportan en moitas ocasións. Non sei, neste caso. As institucións non fun capaz de convencelas plenamente ou tamén como o equipo de Rosa Incandescente, entón aí sí que esvaramos un pouco. Pero sí que é verdade que ao final tivemos un apoio moi importante do Concello de Chantada, do Concelleiro de Cultura do Concello de Chantada, que sí que tivo claro que había que apoiar ese proxecto porque era Rosalía de Castro e porque o director, a localización e a actriz era do Concello de Chantada e que iso non podía pasar desapercibido desta maneira. E apoiounos e gracias a ese apoio conseguimos nun ano ter todo listo para estrear en Chantada o 26 de febreiro, creo que foi, de 2002. Dende aquí facer ese chamamento a que costa moito moitas veces que veñan directores ou xente de fora a contar historias da Galiza, pero que se apoiamos proxectos pequenos, a vista está de que nós mesmos podemos contar. Naturalmente, ademais é moi importante que veñan todos os directores que queiran a contar a súa visión, pero nós temos que ter visión propia. E nós, esta maneira de vernos a nós mesmos, ler a Rosalía, pensar sobre a Rosalía, pensar sobre nós mesmos, non podemos renunciar a ela, vamos. Así como a literatura galega demostrou ninguén vai falar de nós se nós non falamos de nós, desde Madrid non ven a inmigración como un problema, temos que contalo desde aquí, pois da mesma maneira ninguén vai chegar a Rosalía de Castro da maneira en que se pode chegar desde aquí, desde o punto de vista dunha persoa galega, dunha persoa que viviu, ou dunha persoa non, dunha equipa de persoas que traballan nun proxecto cultural, que saben o que é o mundo rural, que saben o que é a Galicia, que saben o que é ter na familia emigración, que saben, son experiencias, vale? E como nas sociedades tradicionais, temos que contar e transmitir as experiencias, as nosas experiencias de vida individuais e colectivas, aos que van vir. E iso é unha responsabilidade que nos atingue a nós, a ninguén máis. Se queren vir de fora e contar a súa visión do brutos que somos e do trapalleiros que somos, etcétera, alá eles. É a súa visión. Nós podemos estar de acordo ou non. Pero
temos tamén que ofrecer, contrarrestar esa visión de fora, esa visión a veces parcial en coñecemento, coa nosa propia visión. Concordo plenamente. Moitas veces parece que estamos plenamente enfrascados en debates que veñen de fora, que nos impoñen máis que os debates que temos nós. Totalmente. En ese senso, supoño que tamén na equipa o director, as actrices, vemos como todas terían tamén unha visión de Rosalía de todo o que rodeaba. Non sei como foi esa discusión, debate, ese evolucionar do proxecto con todos eles. Bueno, verdadeiramente a visión de Rosalía de Castro que aparece no guión é miña. Isto é así. Pero é unha visión que conectou con todo o equipo. O director, cando leu o guión, díxome: encántame. Nunca a vira así, a Rosalía de Castro, pero gústame. Non? A actriz que tamén é dali, é unha actriz de Chantada, unha rapaza que estivo formándose en Madrid, que coñece perfectamente o mundo rural, tamén, non sei, intentei que fose unha Rosalía cercana, unha Rosalía que non nos impuxese coa súa enorme talla intelectual e artística, sino que, a pesar de ser enorme, fala con nós, entendémola, emociónanos, fainos rir, vale? Ve cousas que vemos nós na pantalla que nos agradan tamén. Entón, pois é como si, non sei, ou como si nós nos metésemos no mundo de Rosalía ou como se Rosalía viñese ao noso mundo. Non sei, pero hai aí non sei, un toque, hai un contacto entre ela e nós. Quizáis é tamén que esa tarefa da que estamos a falar de contar a nosa propia visión, de darlle voz ao pobo, Rosalía e moitos outros autores galegos, a literatura sempre tivo esa visión, esa proximidade co pobo do que formaban parte do que falaban. Aí está esas voces, esa polifonía de voces que se confunde, que a veces hai que explicarlles aos alumnos. Non é Rosalía de Castro, é unha voz poética, fixádevos, fala como unha rapaza, como unha nena. Pero pode ser Rosalía de Castro tamén. É dicir, é esa capacidade tamén de empatizar coas distintas situacións, os distintos personaxes daquel mundo, daquel universo seu. Das vellas que falan cas rapazas, das mulleres que están soas, en fin, non sei, pareceme. Ela si ten esa capacidade de conectar e de asumir a voz destes personaxes que non eran ela. Ela era unha muller, era unha fidalga, era da clase privilexiada, era unha muller cultísima. Pero cando ela decide ser a meniña gaiteira, é que a crees. Crees? Eu a veces parece que estou sentindo falar a miña avoa. Ou esa picardía, ese humor, non? Tan popular e ao mesmo tempo sofisticado que tiña xente rural aquí. E que ela transmitiu perfectamente. Algo que tamén logrou nos seus traballos, por exemplo, Castelao. E non sei... Sí, é verdade, é certo. Neste senso, non sei se nós somos quen. Este é un exemplo de que sí que se logrou, pero non sei se somos quen de conectar a literatura con esta nova... Bien. Vale, pois seguimos transmitindo, veña. Adiante. Pois preguntaba neste senso por esa conexión da literatura galega que realmente ten unha profundidade que non estamos aproveitando e o audiovisual. Digamos que se Rosalía fora estadounidense xa tería 10 series, 5 películas... Absolutamente de acordo contigo. Habería que preguntarse cal é o papel que están xogando as nosas institucións públicas, e digo institucións públicas
a TVG, por exemplo, neste esquecemento total da literatura galega. A literatura galega, como calquera outra literatura, representa a perfección o noso imaginario tradicional. E deso dase conta todo o mundo, menos aquí en Galicia, que parece que non ten valor ou ninguén o fai, ou fanse series e series todas iguais. A ninguén se lle ocurre, por exemplo, facer, non sei, unha serie cos relatos de Otero Pedrallo, digamos. Sería fabuloso. Totalmente. Non? Ou de Castelao, ou de todo, porque a literatura galega é fantástica. É que é alucinante, é unha cousa alucinante. Dame moitísima pena este desperdicio, no fondo, desprezo que lle facemos á nosa propia cultura. E se nós mesmos non creemos na nosa cultura, pois, desde logo, de fora non van vir a poñela en valor. Pero sí que é certo que eu noto como profesora que sería de gran utilidade, sería motivo de orgullo, axudaría moito os rapaces a entender, a chegarse á literatura, que houbese producións audiovisuais de calidade, que nos axudase a entendernos, a ambientarnos, etc. De feito, estamos vendo como cando se fan este tipo de proxectos ca nosa historia, como estamos vendo que se fai agora mesmo co Reino da Galiza ou mesmo cos castros, vemos que sí que ten un interese, non é que a xente non quere escoitar, sino que non ten un acceso doado a ese tipo de producións. Tamén, en certo senso, como moitas veces se interpreta que falar de nós mesmos que non ten interés fora de Galiza, quizá dun xeito un pouco, non sei se ignorante. Eso eu penso que é unha idea falsa que, curiosamente, intenta impoñerse desde arriba, desde o poder. A xente sí que lle interesa falar das súas cousas, do local, do particular, do colectivo, do máis grande. Eu lembro aquela serie que tivo moitísimo éxito, Historias de Galicia. Totalmente. Eu, que non vía a televisión, a min dixeronmo os meus alumnos de Xanxos, dan ao domingo unha serie que está moi ben, non a viches? Chámase Historias de Galicia. Dixo, pois non a vin. E un día vina e dixen, carai, pois sí. Víana os rapaces non porque eu lle la recomendara, que foi ao revés, sino porque ao velo chamaballes a atención e quedaban xa de domingo en domingo vendo a serie. Por qué? Porque falaba de nós mesmos. Trataba temas que tiñan que ver con nós. E iso interésanos. Como non nos vai interesar? Non somos bestas bravas, somos persoas sociais e persoas que saben que naceron nunha familia, que sabemos de onde vimos. Claro que nos interesa, naturalmente que sí. Non entendo porque non se fai máis traballo deste tipo, en canto a historia, en canto a literatura, en canto a arte. De feito, vemos como dende o Xabarín ata series máis novas como O Señor dos Anéis que vemos en Amazon, a xente cando falan de nós e falan na nosa propia lingua, mostra interese. É un valor engadido, naturalmente que sí. E iso entende todo o mundo. Non sei se compartes tamén que o pobo galego tamén ten ese sentimento de narrador. Quixeron calarnos durante moito tempo, foi mesmo complicado ter acceso a poder explicar a nosa propia vivencia, pero sempre o pobo galego segueu narrando as súas historias, fora de xeito oral, fora en canto tiña oportunidade de sacar as propias publicacións, somos un pobo que lle gusta tamén contar historias e contar a nosa propia historia. Naturalmente. E como dicía Xoán Manuel Pintos, é que non hai mellor instrumento que falar na propia lingua para contar as nosas historias. É o instrumento ideal
porque, digamos, é o resultado de todo un proceso colectivo que nos leva a que teñamos unha lingua. E esa lingua está feita exactamente a medida para falarmos de nós. En este senso, non sei ti como estás a receber, non sei, os comentarios, o sentir, o latexar do público cando ve a obra, non sei o país como está a responderche, supoño que ten que ser algo moi bonito tamén de recibir. Sí, eu teño boas experiencias. Nalgúns lugares onde proxectamos a película, o público era fundamentalmente público maior, que lles gusta moito, moitísimo. Despois veñen casi emocionados, emocionoume moito, gustoume moitísimo, etc. Tamén a proxectei no instituto onde traballo, no IES Breamo, e tamén lles gustou moito. Aínda este curso, cando empezamos, un alumno que o vira o ano pasado aínda me veu de novo a felicitar: Anxos, a película estaba moi ben. Eu, home, moitas grazas, non sabes como cho agradezo. Para min iso é, non sei, maravilloso, ver que é ben recibida, ver que a xente valora todo o traballo que hai detrás. Fixemos un traballo de ambientación importante, porque pensamos que este mundo que reflicte Rosalía de Castro nas súas obras, esta Galicia tradicional, esas cociñas de antes, sin luz eléctrica, coa lareira, con todos os tarecos da cociña, eso xa, ao mellor nas novas xeracións, xa nunca o viron. Ou se o viron, víronno nun museo etnográfico, non o viron en vivo. Non sentiron os vagos do Mainzo caendo na cesta cando están sendo debajados. Entón, eu quería que os rapaces tiveran esa experiencia sensual, porque é unha experiencia sensual. Son os sonidos, é o tacto, é a cor. Quería que houvese esa experiencia. Son cántalles, fan un montón de preguntas, pero que era? Hai un momento en que aparece unha nateira, non? Entón, dándolle a manivela, tócolo. Que era aquelo? En un momento tamén ábrese a tapa e vemos a manteiga facéndose. E volve a tapar, e tócolo. Esas cousas eu lembro de toda a miña infancia, non? A miña avoa facendo a manteiga. Pero os rapaces que están agora nas aulas seguro que non. Seguro que as nateiras xa son un trasto vello que está no fallado ou que xa queimaron, xa botaron o lixo hai 20 anos. Entón, claro, pero ver todo ese mundo en funcionamento, como sería? As mulleres lavando no río. Ti viches mulleres lavando no río? A mí ainda me tocou. Ainda te tocou. Pois eres dos últimos. Pero eso tamén é bonito, velo. Porque todos eses traballos manuais facíanse en colectividade e implicaban tamén unha serie de actos sociais, como cantar, como contar os contos así na lareira en silencio, etc. Entón, todo eso vai creando un ambiente que é o que nos está transmitindo Rosalía de Castro en cada poema. Realmente que facendo esta entrevista, vexo ese mundo de Rosalía cada vez sí que é certo que desperta un mundo máis profundo, este traballo, digamos, máis sociolóxico no que estamos a falando dunha Galiza precapitalista nalgún aspectos que sobrevive ata ben fai pouco. Tal e como ti sinalabas que ás veces a visión que ven de fora e que non é quen de comprender ese
subsistir deses mundos precapitalistas poden malentender a propia Galicia e as propias xentes do rural, que Rosalía entendeu tamén. Claro, apréndese tanto con Rosalía de Castro. Acórdome un ano que lía cos meus alumnos de terceiro de ESO, Rosalía de Castro, estábamos con Cantares Gallegos, e despois duns días lendo Rosalía de Castro, pregunteilles: e cal é o poema que máis vos gustou dos que levamos lido? E varios levantaron a man e dixéronme a historia de Vidal, que eu que lle tiña medo, porque a historia de Vidal en Rosalía de Castro é un poema longuísimo, que conta unha historia, bueno, pues, dun personaxe marxinal, que é moi pobre, que vai sobrevivindo, cas caridades que lle dan pola aldea, pero tampouco o acaban de integrar ben, non é un máis, é o pobre de Vidal. Entón, cando ese personaxe lle cambia a vida porque recibe unha herdanza inesperada dun tío de Cais, historia, eso é historia tamén, pois se volve rico, que fai é comprar un porco cebadiño e facer a matanza e despois pasarlle os chourizos polos fuciños a todos os veciños. Non? Decir, invitaronme aquí algunha vez a matanza? Non, pois adiante co varal. E esa xusticia os rapaces encantoulles. Pero claro, aí ensínanos todos os labores da matanza tamén, como se fan os chourizos, como se fan as morcelas, etcétera, etcétera. E ese mundo tradicional que se vai perdendo e que os rapaces, cando lles empezas a explicar, claro, poñen uns ollos de asombro que lles gusta moitísimo. Gustaríame moitísimo gravar a historia de Vidal para os meus rapaces. Encantaríame, sería maravilloso. Realmente un eco tamén entre xeracións da Galiza. Sí. Unha forma moi doada de conectar Sí, esas sí, dúas a xeracións. matanza, nada menos, o que era ata hai pouco o porco nas casas, iba a dicir, nas casas de aldea e nas que non eran de aldea, que nas vilas tamén había porcos nas casas. Non sei se o sabedes, pero eu acórdome de que había porcos e que despois de comer nas vilas tipo Betanzos ou Pontedeume e tal, circulaban moitas mulleres cos seus caldeiros, cas lavaduras para o porco. A que sí? E tamén vemos en Rosalía algo que, iba a dicir, está moi de moda, por desgraza, algo do que se fala moito, que é a saúde mental. Eu coido que hai dúas figuras que tratan isto dun xeito brillante, para min unha é Goya e outro é Rosalía, pero quizáis Rosalía é quen de aportar ese mundo con máis luminosidade que o pintor español. Ruínas, a novela de Rosalía, é maravillosa esa novela. Sí, é verdade, é certo. E moitos poemas tamén, aí va la loca, tal, o sea, e sobre todo a enfermidade mental como unha derivación da marxinación social tamén. Verdade? Que lista era impresionante esta muller. E que é adiantada mesmo para o debate actual. Impresionante. Que tema se lle escaparía a ela? Se tratou o tema da escravitude en La hija del mar. Ningún tema dos temas da súa época e desta época. Vemos unha visión adiantada e que encara de fronte os problemas, non fuxe de ningún... Non. E sempre, nunca co poder, sempre do lado do débil. É un valor ético, humanista, cristián, tamén. Ela era cristián, aínda que estaba enfrentada con a Iglesia Católica, non? Pero ela era profundamente cristián. Eses valores humanísticos a min pareceme maravillosos. Temos que lembrar que non poucos programas lle deu esa visión dun apartada a xerarquía católica. Vemos que son dous puntos o de idioma. Grandes da terra pasando diante do
do pobre neno que pide esmola ás portas da catedral, non? Sí, hipócritas, no, fariseos. Sí, señor. A verdade. Rosalía de Castro. Unha pregunta que faría un pouquiño para ir fechando sería cal é a importancia de Rosalía para a Galiza e tamén a importancia da Galiza para Rosalía. Home, é que, a ver, nun destes vídeos promocionais que me fixo David, ocurreuseme dicir ningunha voz tan cualificada como Rosalía de Castro para falar de nós mesmos. Xa simplemente o feito de que ela considerase Galicia como un colectivo. Non, Galicia non é un anaquiño de certo color no mapa. No, Galicia é o colectivo, a potente voz colectiva. Eso é moi moderno. Na súa época era moderno. Eso asume perfectamente esa gran revolución ideolóxica que se fixo a finais do século XVIII e durante o século XIX. É a gran batalla do século XIX, non? O xa non considerar as persoas como súbditos, senón como cidadáns dentro de colectivos, e os colectivos tamén teñen dereitos colectivos, non? Son as nacións, etc. A dimensión cultural das nacións, o imaginario que se comparte, é dicir, todo isto aínda están os filósofos, na filosofía política e tal, aínda dándolle voltas, xa estamos no século XXI e aínda estamos dándolle voltas, non? E créanse novos colectivos sociais e políticos que reivindican os seus dereitos. Así que Rosalía de Castro era unha intelectual impresionante, para a súa época unha visionaria total, e aínda hoxe temos que valorala porque é que non hai volta de folla. Ela está aínda hoxe en día plenamente actual. Plenamente actual. E que importancia pode ter? Home, podemos estar orgullosos de ter unha escritora que inaugura tan brillantemente a nosa literatura contemporánea como é Rosalía de Castro. Non? Eu diría tamén que falemos nos dela antes de que veñan outros a falar dela. Eu insisto, insisto en que temos que tomarnos moi en serio. O mundo, temos que adaptar a nosa linguaxe, os mundos que corren, temos que coller forza no mundo audiovisual, porque senón acaban con nós. E nós non podemos permitir que acaben con nós. Temos que ir para adiante con todas as nosas forzas e a nosa enerxía. Se eu e un pequeno grupo de profesionais fomos capaces de facer esta curtametraxe, é que se poden facer moitísimas máis cousas en Galicia das que se fan. Plenamente. Quizáis a clave é esa, que podemos ser un país pobre en moitas cousas, pero precisamente temos moito que contar. Temos moito para encher teatros, cines, para poder ter un potencial que realmente xa estamos a explotar, pero que quizáis precisa dunha axuda. Bueno, eu, perdoa que te interrumpe, estou me acordando agora, veume un flash de cando puxo Cándido Pazó en Memorias dun neno labrego no teatro, que tamén fun con un grupo de alumnos e que se emocionaron profundamente. Ali había a mitade dos que estábamos ali chorando. Penso que foi unha obra que nos marcou a toda unha Claro, pero é ese poder, a ver, mesmo do teatro, bueno, o teatro ten unha forza que non ten ningún outro medio audiovisual para min, pero que chega. E de que fala? Dun neno labrego. É que nenos labregos somos todos. Se non somos nós, foron os nosos pais. Está dentro de nós. Ese neno vive dentro de nós. Así que nós temos que coñecer a historia dese neno. Non? E asumila. Eu diría que
temos que encher os teatros con obras como esta que se poden adaptar, que coido que é un camiño que estás iniciando, que ten moito percorrido por diante, Sí. e que mesmo, por que non dicilo, que tamén ten percorrido fora da Galiza, mesmo co irmão Portugal como con España. Digamos que tamén a teñen ver, que escoitar... de feito, o por agora único festival onde fomos competir levou o primeiro premio no sur de Italia, Exacto. en la Castellaneta, na Apulia. E deronlle o primeiro premio. E non sabían onde era Galicia, ni sabían quen era Rosalía de Castro, que lles dixen, Rosalía de Castro é a nosa poeta nacional. Como Dante para os italianos, Rosalía de Castro para os galegos. E quen somos os galegos? Somos un pobo dentro do Estado español que ten unha lingua e unha cultura propia e que ten unha literatura maravillosa. E Rosalía de Castro é a máxima expoñente desta literatura. Pareceme moi importante isto que estás a decir, que non só falamos de nós para nós, Claro, sino que... pero que lles interesou. Eu vía aquela xente e cando lles dixen, e Rosalía de Castro falou da emigración, falou de como masas de emigrantes galegos marchaban para América, como tamén masas de emigrantes italianos do sur de Italia marcharon para América. Entenderonlo perfectamente. Non conectamos. Totalmente. E non me dou tempo a falar do rexurdimento, que senón ainda conectaba máis. Pero quedou esa semente que estou Pero seguro que moita xente profundizará na Galiza e quen somos interesoulles nós. moitísimo, interesoulles moitísimo. Despois, cando viron a película, despois preguntábame, pero esta poeta, esta escritora, claro, e que como non lles vai interesar? Si é extraordinaria. Extraordinaria. Plenamente, vemos que a cultura tamén é un pouco a nosa semente venceda. Ainda Claro, temos moito que falar sí, aí. por suposto. E xa, quizáis para rematar, preguntaríache unha cousa. Estaría facendo mal o meu papel, se isto non quedou claro na entrevista, pero que lle dirías a toda esa xente para que vexa esta obra, para que se sinta atraído a ela? Pois, eu, a min encántame que xente veña a vela cando proxectamos pequenos auditorios. Penso que é moi bonito compartir ese momento coa xente e despois falar do que viron. Interésame moitísimo ter ese feedback, como se chama agora. Como viron, que é o que lle sorprendeu. Despois de todo é a miña visión de Rosalía, non? Axudada polo extraordinario traballo do equipo da iluminación, do traballo do director, do vestiario maravilloso de Ana Gesto, do Treso, de Alicia Fernández, é dicir, un traballo... Claro, todo iso levou ao máis alto grau que eu podía imaginar o guionciño que eu fixen. Pero despois de todo, ese guión pois é o resultado de anos lendo a Rosalía. Pois, de verdade, obrigado polo teu tempo, especialmente obrigado por este traballo tan necesario e que finalizou tamén. Moitísimas grazas a vos, de verdade. Obrigado. Eu, se non vos molesta, quería facer unha pregunta. Antes de... Aquí, estou fora de cadro, para quen está vendo a imaxe, estou fora de cadro, está aquí detrás dos controis. Hai un algo que estivo roldando durante toda a entrevista e é a contraposición, a enorme contraposición entre as visións foráneas do noso país e as visións propias do noso país. Esta semana veño profundamente decepcionado do visionado da película das Vestas, que técnicamente pode estar moi ben, non sei, Rodrigo Sorogoyen pode ser un magnífico cineasta, mais a imaxe que se dá do noso país é unha imaxe foránea, unha imaxe absolutamente estereotipada e é, ante todo, unha imaxe feita por unha persoa que é un realizador que, como dicía outro día, Francisco Rodríguez nun dos seus artigos, ven a Galiza de vacacións e interpreta a Galiza desde as vacacións e desde ese tipo de imaxe absolutamente estereotipada que se repite e se repite e se repite unha e outra vez na cinematografía española, non? Lingüísticamente, incluso. Se facemos unha crítica lingüística
do que é a película As Bestas. A min recórdame moitísimo a crítica lingüística que se fixo no seu momento a película de Mar Adentro, onde hai un trilingüismo, en Mar Adentro era catalán, español, galego, nas Bestas é francés, español, galego, onde cada un destes idiomas ocupa o seu nicho e o que peor sae parado de todo o seu idioma galego. Curiosísimamente. Entón, por un lado, temos a visión foránea, a visión desde un ángulo de representación externo a Galiza, e por outro lado, A Rosa Incandescente e noutros filmes temos unha visión propia. Até que punto consideras que é importante o feito de vernos nós mesmos e interpretarnos nós desde nós mesmos para evitar chascos tan enormes e tan decepcionantes como a película das Bestas? Bueno, eu As Bestas non a vin, así que voume abster de facer calquera crítica, pero remítome a Rosalía de Castro, o prólogo de Cantares Gallegos, e aí temos a contestación. Rosalía de Castro declara no seu prólogo de Cantares Gallegos que fai esta obra para responder aos que sin razón ningunha nin coñecemento falan moi mal de Galicia e dos galegos e da súa lingua. E ela vai demostrar que a súa lingua, a lingua galega, que ela aprendeu desde pequena, é tan apta como outra calquera para todo tipo de versificación. E vai falar desde o seu coñecemento e vai dar dignidade ao pobo que ela ama e do que forma parte. E nada máis, é que non hai moito máis que dicir. Non hai moito máis que dicir. Sigamos os mestres. Correcto, Anxos. Creo que podemos despedir, Daniel. Pois encantado de compartir este tempo con todos vos. Espero que disfrutades tanto como disfrutei eu desta entrevista. Obrigado.